A idea de realizar este mercadiño solidario partiu dun grupo de mulleres da vila que padecen a enfermidade. A experiencia dunha iniciativa semellante celebrada en Ames o pasado Nadal e que resultou todo un éxito foi unha das razóns que as levou a querer organizala tamén en Noia. A cita será o vindeiro sábado 28 de marzo na Alameda. Pertenezco ao equipo de Dame 5 Más, que é unha campaña liderada polas propias pacientes de cáncer de metastásico dentro da Fundación Cris contra o Cáncer, e desde Galicia o que pretendemos é intentar impulsar todas as iniciativas que nos axuden a acercarnos un pouquiño máis á investigación e, polo tanto, a cronificación da nosa enfermedade que a día de hoxe non ten cura. Entonces, a raíz de poñerme en contacto con elas e entrar a formar parte do equipo, pois creei un perfil de Instagram a nivel Galicia para que calquer galego poida sumar con calquer tipo de iniciativa que nos poida axudar. Bueno, pois daí nace este mercadillo, que en Navidad fixemos un en Bertamiráns que tuvo unha gran acollida. Bueno, despois de escoitar a veciños de Noia que para cando un en Noia, eu tamén tiña ganas, pois aquí estamos. Ademais do mercadiño solidario, ese día haberá todo tipo de actividades paralelas, con xogos para nenos, sorteos de agasallos doados por empresas da zona, unha chocolatada solidaria e tamén actuacións musicais. A finalidade é recadar a maior cantidade económica posible para destinala á investigación desta doenza. Que a xente colabore e que grazas a esa colaboración poidamos sumar. Dende o Concello noiés apoian esta iniciativa e animan tanto a noieses como a visitantes a asistir ese día ao evento, contribuindo así coas súas aportacións a loitar contra o cancro de mama metastásico. Dende o Concello de Noia estamos encantados e ilusionados con esta iniciativa. Para nós parecenos importantísimo colaborar con unha actividade como esta solidaria, con este mercadillo solidario de Pascua, e aí estaremos poñendo o noso gran area. Non nos queda máis que invitar a toda a veciñanza que se achegue o día 28 a Alameda a disfrutar deste mercadillo e que participen e que colaboren, porque a causa realmente é importante e é necesario que todos aportemos o noso pequeno grao de area, vale?